Benvidos a Ondas Inclusivas, o espazo onde as voces da diversidade se fan escoitar. Aquí falamos de experiencias reais, inclusión, barreiras e, sobre todo, de oportunidades. Un podcast feito e presentado por persoas con discapacidade. Para toda a sociedade. Capaz de día a día. Bos días, boas tardes ou boa noite. Encantados de recibilos sexa a hora que desexe escoitarnos. Queremos dar unha benvida ao noso podcast Ondas Inclusivas e esperamos que queden con nós. Queremos levantar la voz para hacer un espacio para contar nuestra historia, que nos exporte. Queremos comezar esta viaxe presentando este podcast e explicando quen somos e por que decidimos crear este espazo. Así que abre a túa mente e déixate levar por onde as ondas que nos unen. Ola a todos e a todas. Isto é Ondas Inclusivas e aquí estamos locutando Vanessa, Eva e Iván. Agora mesmo escoitádenos a nós os tres. Pero que a verdade é que detrás somos un equipo de moitas persoas que traballamos para que isto salga adiante. Haremos un capítulo nuevo cada mes e hablaremos temas nuevos. Pois imos a falar quen somos pois nós somos unha asociación con persoas con discapacidade que se chama Amarai. Esta asociación está no concello de Boimorto, en A Coruña. Somos 40 usuarios con diferentes discapacidades que acudimos ao centro de lunes a viernes. A que vimos ao centro? A promover a nosa autonomía, independencia e facemos distintas actividades como formación académica, estimulación conectiva, diferentes talleres. A asociación, o centro está no concello de Boimorto, na Coruña, como vos estou dicindo, pero hai a oficina da asociación que está en Arzúa. Ali podedes vir e resolver algunha dúda que teñades e teredes as portas abertas. Neste mes de novembro sería impensable que non fixéramos referencia ao 25N, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Queremos poñer no noso gran de area para xerar conciencia e compromiso social, así poñer fin a todas as formas da violencia de xénero. Hoy es un día para levantar la voz, para acordaros que la igualdad no se celebra, se construye todos los días. Dende Ondas Inclusivas queremos centrarnos no espantoso dato que nos ofrece o Observatorio Estatal da Discapacidade, que nos di que o 65% das mulleres con discapacidade sufriron violencia de xénero nun momento da súa vida. Como vos quedades na casa? Es increíble que en el siglo XXI seguimos así. ¿Por qué mi compañero cobra más que yo si tenemos el mismo trabajo? Por non falar dos prexuicios que aínda existen na nosa sociedade, considerándonos incapaces de formar unha familia. De aquí sacamos un dato horripilante que nos ofrece o Consello Xeral do Poder Xudicial, que di que entre os anos 2005 e 2016 máis de 1000 mulleres foron esterilizadas sen o seu consentimento. Dadevos conta que iso foi antonte como a quen di. Non se prohibiu legalmente esa práctica hasta 2021. Es increíble. E queremos facer referencia á realidade dobremente invisibles. Por un lado, temos as agresións físicas, psicolóxicas, sexuais e económicas, que se ven agravadas. Por outro lado, polas violencias institucionais, a falta de accesibilidade.
o estigma social e a ausencia de mecanismos efectivos de denuncia e reparación. O estudio Ojal-Dato da Fundación 11 revela que, por medio das represalias, un 34,5% das mulleres non denunciaron e o 4,3% retiren a denuncia. Queremos animarvos a todos e a todas a chegarse este martes día 25 ao Centro UNED na Coruña. Alí haberá unha conferencia sobre a discapacidade de xénero e violencia de 7 a 8 e media da tarde. Falarase dos proxectos e liñas de actuación que se desenvolven Inserta Empleo Galicia da Fundación 11 para promover a inclusión laboral e protección das mulleres con discapacidade vítimas de violencia de xénero. A entrada gratuíta poderás asistir de xeito presencial ou telemática. Pois antes de rematar o programa, queremos facer un resumo da axenda do mes. Acordádevos que hoxe é a feira en Arzúa e mañá será a feira en Curtis. Tamén é a primeira fin de semana de decembro celebrarase a Ponte da Constitución e aconsellámosvos que andedes con precaución nas estradas. E para rematar, o 13 e o 14 de decembro haberá o mercadillo de Nadal no pabillón de Boimorto. Vanessa, no olvides de decir, hay un puesto que se vende los productos que hacemos de Amarai. Pois sí, Eva, é moi importante que as persoas que pasen por ali, que o pasen ben e sepan a importancia da nosa labor. Esperamos que nos guste este programa. Gracias por escucharnos. Esperamos que nos escuchéis otra vez. Iso, quedade pendentes porque para o segundo capítulo falaremos sobre o Día da Discapacidade para quen non o saiba. Celebrarase o 3 de decembro e falaremos tamén sobre a necesidade de ocio das persoas con discapacidade. Contaremos coa axuda de María Aguiar, a psicopedagoga do Centro de Recursos, a encargada de impartir as charlas contra o bullying na discapacidade. Dende aquí despedímonos. Iván. Eva. E unha servidora, Vanessa, isto foi todo en Ondas Inclusivas. Ata o próximo día.